E seguimos no Carballiño. Este vendeiro xoves haberá unha nova reunión da Asociación en Defensa do Asilo Irmáns Prieto do Carballiño. Oxe falamos con Pachi Vázquez, o seu impulsor, sobre cales serán os temas que tratarán nesta reunión. A Asociación en Defensa do Asilo Irmáns Prieto do Carballiño cumprirá un ano dende a súa creación o Vindeiro Febreiro. Agora a súa xunta directiva convoca unha nova reunión para o Vindeiro Xoves a sete da tarde na Casa da Cultura. A finalidade será de ensinar toda a información que recadaron nos últimos meses e conseguir opinións para seguir traballando nos seus obxectivos. Carballiño, hai moita xente... A ver, eu sei que hai moita xente que quere xe pero non sabe moi ben nin como quere axudar. A non nos pasaba igual. Organizar unha cousa destas é, é moi difícil. Temos encauzado. Que non fai falta? Opinións, colaboracións, axuda, críticas. E queremos que, que polo menos ese... A ver, date conta, o asilo, o colegio das monxas, eh, o patrimonio de Madrid, pero sobre todo os nosos maiores, queremos que nadie lle quito que é deles. Entón, aí temos unha responsabilidade social todos de aportar algo. Hoxe estou eu porque alguén tuve que empezar. Espero que moi pronto non este eu, estarán outros. E virán novas generacións, pero é unha labor social das máis bonitas e das máis interesantes. Por iso que o xoves, na Casa de Cultura, ar 7 para cambiar opinións, para, para poder integrarse na propia asociación e para que seamos moitos. Canto máis sexamos, menos nos equivocamos. O xa quer dicir que máis opinións vamos a ter e vamos a intentar facelo ben. E último mensaxe, os que están ali dirixindo, por favor, diálogo, consenso e acordos. Esta asociación naceu ca inquedanza de que había que facer algo para defender os intereses dos irmáns Prieto e facer que o obxectivo original da súa creación se manteña no tempo. Está integrada por unha representación social diversa con variedade de grupos políticos, sociais e colectivos. Por que facemos esta reunión? Creamos unha asociación porque a xente non lo pedía Olle, a palabra era, "Oye, Pachi, hai que facer algo, e claro, cando hai que facer algo, pois non fomos xuntando xente de, de moitas ideologías, de moitas estatus sociales, económicos, laborales pero creamos unha asociación, un colectivo importante, e ese colectivo importante solo nos comprometimos a unha cousa, que é a que nos seguimos comprometendo non? Primeiro a defender a, a fundación dos hermanos Prieto Falo dunha fundación que ten un imenso patrimonio, sí. patrimonio que falamos de millor de euros, uh -huh. millor de euros que son do Carballiño, que están en Madrid, que están en Carballiño, e sendo eso moi importante, non sone máis outra cousa, non que era o espírito da Fundación dos Hermanos Prieto, sí. que era que todos eses recursos, máis o noso traballo, sí. ten que servir para defender a, a xente maior que está en estado de necesidade. Hai pobres como orde antes, bueno, afortunadamente eh os que temos unha edad, acordamos aquel horroroso, sí. Que non tiña nin para comer, no, Oxe non hai pobres como ordeantes, antes, pero oxe hai a soledade, hai hai hai, hai, hai incomunicación. Sí. Hai moita xente que cando nos ponemos maiores, a nosa cabeza non dá para ver como nos temos que servir. Eh sí. e, e aíendo o espírito dos hermanos Prieto trasladado o ano 2023. Por iso esta asociación non nace para pelearse con nadie. Bueno, nace para reivindicar algo que creemos sí. que é do Carviño. Non é normal que o patrimonio da fundación dos hermanos Prieto de Carballiño o dirixa un economista de Zamora.